Deberían ir todas aquí. Pero iba apuntado da... Sí, eso digo que... Porque o fontanero foi na casa e... Sí, todas, sí. Sí. Totalmente. No, sí, No, mira, espera ahora. No sabes, claro. Es verdad. Buenos días. Sí. Maga de que non quería facer tocouche. Buen día. Buenos días. Sí, claro. Ya ves, aquí estamos. ¿Cómo va el video? Creo que se va cortando. No, corta igual. Sí, Son dúas. hay zonas. Pues yo que ningún no si es ver a ser ahí. Pero anda la máquina esta mañana. A veces también zonas de fama contar. No, pero eso ya arriba, ¿eh? Sí, No es de esta zona de aquí, no. Un ambiente 30-90, 30 pagando. Pasas a un 22, 40, demasiado. Marcos, que van a sacar un moción. Sí, sí. Esos son los planteamientos culturales. No, yo tengo una plancha O que va a certificado para tocar un de los Estamos todos, ¿no? Mira, yo tengo Bueno, estamos todos, ¿no? Bueno, pues vamos a empezar co pleno ordinario correspondente a este mes de xuño. Aí temos cuatro puntos na orden do día. E a maiores, bueno, xa os anticipo que vamos a presentar unha moción por urxencia, o tema das paradas do AVE na estación de Agudiña, e, bueno, que trataremos xusto antes de rogos e preguntas, non? Empezamos co punto número 1, que a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 2 de abril de 2024. Non sei se hai unha observación formular, probámola. De acordo, pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente 148/2025, a aprobación se procede do financiamento plurianual da obra de construción de local social en Sandín. Hai un ditamen da Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do 29 de maio do 25 de maio. Dase conta da proposta da Alcaldía que di o seguinte: co obxecto de mellorar as infraestructuras e servicios públicos do municipio en base ao Plan de Investimentos Municipais aprobado polo Concello, propónse a execución da obra de construción do local social en Sandín, cuyo orzamento ascende a un total de 182.301,78 IVA incluído, e cuyo financiamento requiere ser distribuída entre os exercicios orzamentarios 25, 26 e 27. Preténdese executar a dita obra con cargo ao Plan Provincial de Cooperación ás obras
e Servicios Municipais cooperou nos exercicios 25, 26 e 27. O Concello, de acordo co artigo 174 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locales, pode adquirir compromisos de gasto de carácter plurianual para investimentos que deberán ser autorizados polo Pleno nos respectivos orzamentos. A distribución do gasto expónse da seguinte forma: ano 2025 50.000, ano 2026 70.000, ano 2027 62.301,78. Por anterior, propoño ao Pleno Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a execución da obra denominada Construcción dun local social en Sandín cun orzamento de 182.301,78 euros, IVA incluído, financiado con cargos orzamentos municipais do exercicio 25, 26 e 27 coa subvención anual do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios municipais cooperou. Segundo, autorizar o gasto plurianual conforme a seguinte distribución: ano 2025 50.000, ano 2026 70.000, ano 2027 62.301,78. Terceiro, facultar ao alcalde para realizar cuantas xestións e asignar cuantos documentos sexan necesarios para a execución deste acordo. A Comisión Informativa, con 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrey e BNG, que reservan o seu voto para o Pleno, acorda dictaminar favorablemente a proposta da Alcaldía, no entanto, o Pleno acordar a acción partido. De acordo, intervencións dos grupos. Eu absteño na votación. Abstención por parte de veciños. Ben. Por parte do Grupo Popular, a favor. Abstencións. De acordo, pasamos entón ao punto número 3, que é o expediente 218/2024, que é a ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local sobre a aprobación da auditoría municipal das redes de saneamento para a detección e infiltracións do Concello de Monterrey. Hai un ditame da Comisión Informativa de Medio Ambiente, Urbanismo, Vivienda, Servicios e Obras Públicas de 29 de maio de 2025 que dase conta do acordo adoptado pola Xunta de Goberno Local do Concello día 29 de outubro de 24 sobre a aprobación da auditoría municipal das redes de saneamento para a detección e filtración do Concello de Monterrey. O alcalde di que antes de tratar este punto é necesario ratificar a inclusión deste asunto na orden do día debido ao plazo establecido para a xustificación da subvención. A Xunta de Goberno Local por unanimidade acorda ratificar a inclusión deste asunto na orden do día. O alcalde explica que o noso Concello foi beneficiario dunha subvención para a realización dunha auditoría municipal das redes de saneamento, o abeiro da resolución de 26 de dezembro do 23 da Agua de Galicia, por que se aproban as bases reguladoras para a concesión de subvencións aos concellos en réxime de concurrencia competitiva destinadas á realización de auditorías municipales das redes de saneamento para a detección de infiltracións. Esta auditoría será un instrumento eficaz para identificar os problemas asociados á xestión das redes de saneamento e que permitirá mellorar significativamente a prestación dos servicios e contribuir ao cumprimento dos obxectivos ambientais, das funcións ambientais. Darse conta da auditoría municipal das redes de saneamento para a detección de infiltracións do Concello de Monterrey redactada pola empresa Coaxi. A Xunta de Goberno Local, por unanimidade, acorda. Primeiro, aprobar a auditoría municipal das redes de saneamento para a detección de infiltracións do Concello de Monterrey. Segundo, dar conta da primeira sesión que tiña lugar ao Pleno do Concello. Somete o asunto á votación da Comisión Informativa por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo de Veciños de Monterrey que reservan o voto para o Pleno. Ditamina ratificar a aprobación feita pola Xunta de Goberno Local o 26 de outubro do 24 da Auditoría Municipal das redes de saneamento para a detección de infiltracións do Concello de Monterrey. No entanto, o Pleno acordará o presente partido. O meu voto favorable. A favor? Abstención. De acordo, pois entonces, antes de pasar a rogos e preguntas, pasamos a tratar a moción esta de urxencia. Antes temos que hai que justificar a urgencia para ratificar, para tratar.
Bueno, a urxencia ben justificada, bueno, pois que nos atopamos con esta sorpresa, non? Ese un pouco da noite pa mañá, encontrámonos co anuncio de Renfe de que suprimían, bueno, pois toda unha serie de paradas, sobre todo nas paradas intermedias, non? Na Gudiña, creo que tamén en alguna estación por aí en Puebla, en Segovia creo que tamén lle afecta, non? Bueno, pues a partir de aí pues xa nos empezamos a mobilizar todos os grupos políticos e, bueno, intentouse facer un primeiro falar con Renfe para ver se había posibilidad de alterar a medida. Bueno, nun principio dixose que non, e, bueno, pues a partir de aí pues xa se generou todo ese movimiento, non? Hubo unha concentración o sábado fai 15 días, ali na estación da Gudiña, e tamén hubo unha moción que se presentou na Diputación por unanimidade tamén de todos os grupos políticos, non? Entón tamén se quedou en que nos diferentes ayuntamientos que nos adherimos a ese manifiesto pois tamén presentar esta moción. Esta moción aprobamos onte tamén na Mancomunidade, tamén por unanimidade, e, bueno, pois hoxe tamén eu creo que lle corresponde ao Concello de Monterrei adoptar esta moción, non? Presentámola nós, o Grupo Popular, pero non obsta que conste en acta que é presentada por os tres grupos políticos. Non temos ningún inconvinte en que conste na presentación da moción que figuren os tres grupos políticos, e o acordo que se tome, lógicamente, irá con eso, co acordo ca unanimidade dos grupos de aquí do Concello de Monterrei. E, bueno, eu creo que Estamos de acordo con tratar a urxencia por unanimidade, non? E agora, pois, procede a ler a moción. Que presentáis todos os grupos políticos ou... Sí, eu era unha das cosas que lle quería comentar, o que pasa que pensei que iba a chegar antes, e onte, cando me chegou a mí, justamente non podemos facer nada, por eso non... Xa. Os voceiros dos grupos políticos do Concello de Monterrei, en base no previsto nos artigos 91 e 97 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, e de acordo ca Lei de Bases de Réxime Local, presentan a seguinte moción de urxencia relativa a unha demanda ao Goberno de España, a DIF e a Renfe en relación á estación da Gudiña Portas de Galicia para o seu debate no pleno da Corporación, tendo en conta a seguinte exposición de motivos. O pasado 12 de maio, o Ministerio de Transportes, Mobilidade, Sostenibilidade anunciou que melloraría os tempos dos viaxes e aumentaría o número de plazas disponibles no corredor ferroviario de alta velocidade Galicia-Madrid para viaxar a partir do 9 de xunio, data en que Renfe poría en marcha unha nova oferta con máis trenes da serie 106 en circulación e sustitución dos tradicionales Alvia. O certo é que non todas as estacións deste corredor verán mellorados os seus servizos. Polo contra, hai algunhas que se ven moi perxudicadas, como a Orensana, a Gudiña, Porta de Galicia, Visanos. Sentido Madrid-Chamartín, Clara, Campoamor. Na actualidade hai 4 trenes que recollen viaxeiros e saen da Gudiña con destino a Madrid, un Albo das 8:20, un Albia das 13:44, un Albia das 9:14 e un Ave das 19:27. A partir do 9 de xunio, só 3 trenes. O Albo das 12:08 e o Albia das 13:45 e un Albo das 17:45. Con estes cambios perdese
o primer servicio matinal que permite chegar a Madrid ás 10:34 e aproveitar boa parte da mañá na capital. A partir do 9 de xunio, os viaxeros que monten na Coruña non chegarán a Madrid antes das 14:08, polo que é imposible aproveitar a mañá para realizar xestións. E que se quixesen regresar o mesmo día terían 4 horas hábiles na capital, xa que ás 18:06 sai o último tren de volta para Gudiña. Sentido Gudiña, Portas de Galicia. Na actualidade hai 5 trens que saen de Madrid para Gudiña. Son os das 6:15, os das 13:15, os das 17:08, os das 18:25 e os das 19:17 horas. A partir do 9 de xunio só serán 3 trenes de Madrid con parada na Gudiña, un albo ás 8:25, un albe ás 13:20 e un albo ás 18:06. Pérdense dos servizos. Sinalar que a estación Portas de Galicia atende a demanda non só dos veciños desta localidade, senón tamén dos territorios das comarcas de Monterrey, Viana e Valdeorras, e da área do distrito de Trás-os-Montes, próxima a Chaves e Vilarreal. Tamén é moi utilizável polos peregrinos da Vía da Plata que chegan aquí e inician nesa localidade do Camiño de Santiago. Destacar tamén que o número de usuarios desta estación non parou de crecer desde a súa inauguración en decembro de 2021, pois foron xa 107.400 viaxeros os que subiron e baixaron nesta terminal. Deles, 36.800 pasaron no ano 2024. Os usuarios do ferrocarril desta estación séntese moi perxudicados por estes horarios. É polo que demandamos no nome dunha pronta rectificación. Os monumentais investimentos realizados con cargo ao erario público para construir a LAF da Gudiña deben servir con racionalidade e solidaridade, porque todos os usuarios destas estacións de alta velocidade no seu percorrido vexan satisfeitas as súas necesidades de mobilidade. O Goberno e Renfe deben ratificar estas inxustas decisións que se tomaron por presión de certo alcalde da gran cidade que fan o desplazar os habitantes do interior de Galicia, xa que para gañar entre 10 ou 20 minutos de viaxe maltratan Ourense en xeral, a estación de Gudiña en particular, para que se deban repoñer paradas na Gudiña nos horarios razonables para os usuarios. Deste mesmo xeito, na estación de Gudiña nunca se pode acceder aos descontos de tres de media distancia como noutras estacións por motivos que Renfe nunca aclarou, e que fai que o custo do billete sexa moi superior a outras estacións e causándolles aos usuarios deste servicio que viven no rural e no seu un medio de transporte que ir ao médico ou realizar xestión na capitalidade da provincia ou nacional. Un sobrecosto que non é xusto respecto a outros usuarios, descontos que se aplican aos trayectos de Ourense a Coruña, por exemplo. Ademais, a estación de Gudiña Portas de Galicia presenta un gran desleixo por parte do Goberno Central e a DIF, ao non querer dotar de ascensor dita estación, o que fai que os usuarios con discapacidade teñan que usar unha rampa de aproximada 100 metros de longitude, nunha estación que a máis de 4 millóns de euros cun movimento de viaxeros que, como foi xa detallado, aforrou de 80.000 euros, non é motivo para non dotar de unha infraestructura xa demandada desde colectivos como o GAMI 11 e co CENFE. Ascensor que xa foi proyectado e quedou o oco onde hoxe en día existe un xardín que fai entre frío cara a sala de espera e ao estar descoberto. Proposta de adopción de acordo. Por todo isto, o Grupo Popular, o Grupo BNG e o Grupo Veciños de Monterrey propón ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, reclamar ao Goberno de España e a Renfe que manteña todos os servicios e o número de paradas de tren como na actualidade e as potencie. Segundo, reclamar ao Goberno de España e a Renfe que aplique todos os descontos como os que se aplican noutras estacións de alta velocidade. Terceiro, reclamar ao Goberno de Renfe e a DIF que doten de ascensores a estación de Gudiña como outras estacións de alta velocidade. En Monterrey, a 3 de xunio do 2025, firmado por o terceiro do Concello de Monterrey. Bueno, xa 4. Bueno, a moción era o 3. Moi ben, bueno, a maiores desto, como nos dixen antes, onte no pleno da Asamblea da Mancomunidade, bueno, pues tamén aprobamos isto. Tamén explicou Eva, alcaldesa de Villar de Bos, que estuvo en Madrid, está acompañando o alcalde da Gudiña nesto. Bueno, estuveron reunidos co director de Renfe, con algún directivo máis. E, bueno,
perspectivas, bueno, parece que son boas, non? Pero inicialmente, pois desde o 9 deste mes, pois xa non pararán esos trenes na Gudiña, non? Quedaron en que iban a examinar o tema, que o iban ver con cariño, pero bueno, en realidad, palabras, quedou todo aí en palabras e non hai ninguna realidad concreta, non? Tamén dicirvos que mañá está previsto tamén que haxa outra concentración na estación. A idea creo que é constituir unha plataforma, bueno, son o embrión dunha plataforma, bueno, pois xa vos iremos informando, non? Xa entre todos, eu creo que, bueno, pois aí debe haber comunicación entre nós para dicirvos todo o que está pasando sobre este tema, que eu creo que é importante, non é un tema que hai que apartar a política, deixalo ao lado. Eu creo que hai que pelexar por isto, non? E, bueno, basicamente non sei se queren desañadir algo, Alberto, Javier. No, que añadís hoxe. Vale, perfecto. Unanimidade, entonces. Moitas gracias. Pasamos entón xa ao último punto, control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno. Alberto. Sí, paso cousas. Sí. Vin outro día que puxeron unha caseta de obras na cartera da Cousa, que se van seguir casas ceras, Sí, non? sí. Xa está contratada, é unha obra da Diputación e vaise continuar coa acera, vaise dar continuidade á Pousa hasta Mixós, vaise chegar hasta Mixós, sí. E despois, vamos a ver, solicito que se retomen as obras e se rematen da Rúa Central en Alvarellos, que levan bastantes anos paralizadas. Solicito tamén a reparación dos firmes da Rúa da Iglesia a Rúa Concheira, que están cheas de fochancas. E despois tamén, solicito tamén que se estudie o tema das brigadas de limpeza. Rúa Concheira, Rúa Concheira e Rúa da Iglesia. Solicito tamén que se teña en conta que o tempo das brigadas de limpeza teñen un tempo bastante curto, por iso temos o Concello como está, cheo de maleza, que se aumenten o tempo en meses, me refiero, non en horas de día, e que se aumenten as horas de traballo das brigadas de limpeza, porque as brigadas de limpeza empezan tarde e despois non dan feito a limpiar. E ao mesmo tempo, que creo que tamén que non temos, creo que é bastante necesario, que xa lle comentei ali atrás outros días a Rosa, e fan falta algún persona que se dedica a facer o tema de albañilería, porque non temos albañiles no Concello, e por menos para facer as obras menores debemos ter ese tipo de persona. E por a miña parte nada máis. Bien, bueno, o das aceras hecho contestei, o da Rúa Central sí que é unha actuación que temos aí pendiente, bueno, o remate final non é fácil, e bueno, tamén estamos aí barexando, e depois tamén hai un problema de financiación, non? A ver se conseguimos pasta para poder a facer, non? Está dentro das previsións nosas de acabar ca calle, ca Rúa Central, sí. E despois sí que efectivamente da Rúa da Iglesia non sabía, pero sí que da Rúa Concheira xa me trasladaron que sí que está en mal, xa Delfín tamén xa me había dito, e sí que cando se poida, a ver se en setembro, outubro pode vir a Brigada da Diputación e podemos acometer estas reparacións que fan falta, non? Con relación ás brigadas de limpieza, de desbroce e de albañilería. Vamos a ver, a min gustaría meter unha brigada de limpieza e de desbroce todo o ano, Alberto, pero non podemos, porque a capacidade que temos económica pois é a que temos. Entonces, bastante suerte temos, creo que somos un concello que nos podemos considerar tal, porque, bueno, nos, a parte do APROL que temos, que nos dá a Xunta, ora ben no cooperou eses 20.000 que daba a Diputación para empregabilidade, bueno, pois nos seguimos mantendo eses 20.000 para empregabilidade, non? Entón, entre a PROL e a empregabilidade, os 20.000 da empregabilidade, que é onde contratamos os albañiles, que van a empezar agora, bueno, pois vamos tendo esas brigadas e dan po tempo que dan. E pois a maiores, que é a suerte que temos nós, é que temos a brigada de mantemento do castelo, que temos aí unha brigada para facer esas labores de conservación. Como o castelo ahora está en obras, bueno, pois a brigada de mantemento do castelo está facendo unha labor pois
moi superficial, quero dicir, está seguindo o castelo, lóxicamente, e, bueno, estamos aproveitando esa brigada que temos a maiores para andar polos pueblos, non? A situación tampouco tan negativa como ti dis, non? Eu entendo que, Alberto, sí, a min gustaríame que estuvera limpio hasta o último recuncho, pero o que non podemos pretender é que as brigadas que temos, co número de personas, de traballadores que temos nas brigadas, querer limpiar hasta o último recuncho de cada pueblo. Eu digo que hai que concentrar os esfuerzos primeiro, nas zonas máis visibles, nas zonas de esparcimiento público. Non, o que non pode pretender... Eso está claro, non se vai a limpiar hasta diante da porta de cada persona. Estámoslo facendo. Facémolo tarde, mal e nunca. Alberto, non, Pero eso non é verdade. Vale. Pois Sí, estámoslo creo que facendo... É verdade. Estámoslo... Faise tarde. Claro, pero cando estudamos oportunidade. Tamén cando empezan os traballadores, Alberto. Tamén despois hai un proceso de contratación e temos que facer. Os albañiles ainda empezan agora. Eu non digo o contrario, pero digo que... Entendes? E, bueno, aí hai opinións para... Vamos a ver, eu creo que a todo non se pode chegar. A todo o último recuncho. E, bueno, é que... estamos limpiando, bueno, os cementerios, xa non che digo, todos agora cementerios que non son municipales, agora cementerios temos que limpiar cementerios, temos que, bueno, é que temos que facer, entendes? Bueno, despois hai festas nos pueblos, a prioridade ahora que estamos tendo é que a medida que vai habendo festas nos pueblos, bueno, pois son os primeiros sitios donde vamos, non? E, bueno, hai unha planificación, hai unha programación, bueno, pois intentamos cumprir esa programación, aunque moitas veces sempre surgen cousas, non? E, pois, do tema da albañilería, sí que é certo, ora empezaron os albañiles agora, e porque temos moitas averías na red, entonces, bueno, pois sí que é certo que fan falta esos albañiles, pero a situación é que digoche que somos afortunados, somos un ayuntamiento que dentro do que cabe somos afortunados. Hai cousas que se fan que non deberían facerse, unha vez dito eso, despois tamén, Alberto, claro, cando ven a hora do orzamento e criticamos o capítulo 1 do presupuesto, claro, ou unha cousa ou outra. O sea, si se quere ter isto, hai que ter personal. Hai que aumentar o capítulo 1, está claro. Eu aí tamén estou contigo que hai que aumentar o capítulo 1. De acordo? Vale. Por parte de veciños? Sí, siento. Eu queria preguntar se teñen algunha estimación aproximada do que se vai a forrar que a reagrupación dos controles do lixo. Que dixo usted que nos pediu colaboración aquí, que se iba a reagrupar, se teñen unha estimación do que se pode aforrar ou non. Porque hai moita xente que está en contra. A agrupación dos contenedores. Vamos a ver, cuantificado como tal non o temos, pero bueno, está claro que si en lugar de parar 10 veces para 5, pois lógicamente hai menos coste, Ora, cuantificado, non che podemos decir exactamente cuánto. Ora, que o camión sufre menos, que o camión gasta menos, pois lógicamente, pois eso sí que está claro, non? E vamos a intentar facer a reagrupación sempre donde se poida, non? Un pouco por os sitios difíciles de acceder dos camións da basura. Bueno, creo que agora un pouco o servicio está xa medio encauzado, hai que seguir facendo retoques, hai que facer seguindo puntualizacións, pero bueno, máis ou menos levamos, por así decirlo, un mes medianamente tranquilo, non? Pero ahora ven o bravo, sí que, bueno, pues habrá que reforzar eso. Tamén quería saber, bueno, isto é a raíz da comida do 1 de maio, que vai por adiante, por miña parte, que o maior non é que merezca un día unha homenaxe, non que merecen todos os días. Pero, bueno, eu, por fotos que vi, lógicamente, hai xente que non estaba invitada ali á festa, que nin pertenece a Monterrey, nin ten ningún cargo político, o público, mellor dito, non sei qual é o criterio para invitar a esa xente. Porque o momento que vi unha foto ali, casi me parecía un mitin do PP. Bueno, pero eso é unha opinión túa, así. Sí, eu pregunto, vamos a ver, os que están invitados á festa son os maiores de 65 que poden vir acompañados de alguén. E son os que están, e logo depois están, lógicamente, se veñen os gaiteiros de Flariz ou se veñen os gaiteiros de Medeiros ou pois eso, lógicamente, eso tamén están todos invitados, e pois hai un apartado do propio alcalde que bueno, ten unha relación de autoridades e
e invitados que tamén Por exemplo, aí está. por dúas persoas en concreto, por exemplo, que por exemplo, se empeñan en un cargo público que, por exemplo, é a candidata do PP de Villar de Bos e a señora Valladares, que era a presidenta da Xunta Xestora do PP de Berín, que non desempeñan en un cargo público. Sí, sí. Digo, Esos son invitados por mí, por o alcalde, que yo digo, directamente. De acordo. Vale, por miña parte non. vale, moi ben. Carmen? Medeiros, nun mes creo que levan 3 días sin agua. No. Si les avellaron os motores ou non sei, a información que me dan. Sí, non, levamos un día sin agua porque se averiouse a bomba, sí, averiouse as bombas que acabamos ademais de repoñer, bueno, pois averiouse. 20 días que se puxo o motor novo. Un motor novo que fai 20 días que puxemos e xa se averiou. Sin agua un día. Onde por a mañá, eu duchei con agua como a E os pozos da Pombeira tamén, que creo que están abertos, si os poden tapar, non vai a caer ali algún rapaz. Despois, en Alvarellos, bueno, era tamén o da Rúa Conchera e o da Igrexa. E na calle Cueva, que leva, parece ser, 3 días correndo a auga sin parar. Que fai de días estuveron ali arreglando, pero, bueno, parece que non quedou ben arreglado. Algo pasa ali. Non sei se ten coñecemento deso. Eu non sabía, non? Sí, Non sei se Rosa sabía. Pois corre bastante auga. Eu mandei, veu Antonio Manolo aquí, onde a min, que acababan de arreglar o día anterior, mandei o fontanero e dixeme que ali que non corría agua ninguna. Sí que sí. Onte. Cual é a calle Cueva? Cual Que da cova onde vivo Sarri. Carreira Ah, Cova. onde vivo para a Cova. Esa agua será de la fuente. Pode ser da fonte. Que ven da fonte, que aquí foi como dixo o fontanero, Hay que una aquí fuente que non hai que se veneno llena, ninguna. está tapada, se llena y después vierte por la alcantarilla. Sí, sí. Y alguna puede venir por arriba. No, eu... Pero no es de la caída. É manantial, é Sí, manantial. non é da traída, non hai veneno ningún. No, es manantial. Sí, Vilaza, si poden, bueno, limpar ali as pistas do fútbol e o parque da Alameda. E logo hai unha casa que está ali cerca do Retiro do Conde, que está a piques de caer, pois se se vai tomar algún tipo de medida. E logo a baranda, bueno, o que falamos sempre de manter as cousas, a baranda do paseo do río, da casa do Teixeira, que ali tamén está casi caído. Que si, bueno, Perdón, unha casa ao lado do Retiro do Conde. sí, teño fotos aquí despois aquí. Será que está ali no cruce do puente aquí no parapeto que hai. Ah, pero é a que está ao lado do Teixeiriña. Sí. Ah, esa casa, sí. No, é que non está ao lado. Pero é que che entendía que era ao lado do Retiro do Conde. Non, está ao lado do Sí, Teixeiriña. da do Teixeira. Sí. E despois, se poden retirar os tubos de amía, Teixeiriña, eso é unha multipropiedade, moitos titulares, Que non se moitos entende. fallecidos, sí, non, un peligro, sí. E hai que mantela, que iso creo que está no catálogo. No catálogo. Ah, encima de eso. É que ese... Despois hai, cerca ali da casa da Geni, os tubos restos que hai de amianto ali dos motores da auga. Si se pode quitar aquel. E, bueno, no bar da Alameda dixeron que estaba a auga en mal estado. Teñen notificado, o sea, parece ser que notificaron que estaba a auga en mal estado, que non se podía, que non era potable. Si ten coñecemento de eso, si esos... Vamos a ver, para todo o pueblo. peirmos un follón que sin, vamos, veu a de Sanidade, fixo unha analítica, a analítica resultou que daba un componente que estaba mal, o día seguinte fixo un contraanálisis, saliu ben e punto. Sí. E foi o que pasou. Foi un Que gluten. pasa? Que a xente xa, e tamén os do bar, tamén Do bar, empezaron a bar. generar Sí. unha confusión na xente, que se a auga non era potable, que vamos, ni nada, ni nunca. A auga, vamos, perfectamente potable. O que pasa é que se montou ali un revolver, como hai moito científico nestes temas, sabemos? O sea, todos controlamos de potabilidades e de augas e demais, sabemos un montón, non? Entonces, bueno, ali no bar empezaron a desbarrar, que
estos temas, non? Pero non, o que pasou foi eso. Saliu mal un componente, que además tampouco non creo que era un componente que non tiña moita importancia, fixo ao día seguinte unha contraanalítica e xa resultou correcto. Javier. O de limpieza, o das zonas visibles é como levantar a alfombra e meter as cosas por debaixo, que dicía a Alberto. Nós estamos moi en contra de como se incrementa o grupo de persoal, temos dito máis unha vez, e temos formas de limpiar os pueblos sin ter que andar desa maneira. Din nesta acta unha obra en este veciño, non sei se é o Camiño da Tapia, o que se vai arreglar, que creo que xa había permiso, non sei se se refire a él. Sí, o camiño en este veciño, sí. Eso, vamos a ver, estamos pendientes do permiso de patrimonio, do Camiño de Santiago, o permiso xa o temos, a obra está adjudicada, pero agora estou encima da empresa que xa está adjudicada. A empresa que é adjudicataria é Camiños de Ourense, me parece, que non recordar que Camiños de Ourense... Por eso pregunto si é desta. Bueno, pois a Camiños de Ourense, estou encima deles para que veñan cuanto antes. A súa previsión, que me ainda falei onte con Ángel, o encargado de Camiños, que a ver se pode ir a finales de xuño, finales deste mes, que ten ainda dúas obras que lle urgen plazos de acabar, non sei onde me dixo, en Muiños, non sei onde máis, e que a finales de mes que viría. O sea, con compromiso de facelo entre xuño e xullo, pero agora rematado que mo falta facer. Sí, non, é que non é perdido. E despois chamaron aquí porque dice que ali que había un contenedor novo, que además se preocupaba menos de telo limpio, e que lle cambiaron. E levaron un contenedor que lle deixaron un gozo e todo se arranxaron. Que estaban chamando, pero que non daban falar co Concello, que a centralita, que lle mandan marcar o 1, non sei que, o 8, e que non debo falar, por eso me chamou. Vale. Pois miraremos a ver que pasou. Vale. Algo máis. Bueno, pois nada máis. Vamos seguir. Os que temos pau, seguiremos ca pau. Non, Carmen, tú tamén tes pau. Tamén tes pau, uno. Pau. Non te o teu rapaz, non... Que pau, é que chamo de pau, como vai cambiando o nome. Aquí estamos tres, a Carmen, o Óscar e eu. É que eu chamo de pau. É que cambiamos o navegador. Que tal as partes? No, este é pau. Millor, pero non te creas, Selectividade, bueno. A historia, non sei que pasa coa Sí, historia. a miña... Se queixan da En historia. biología tamén. Un título de universidade de San Miguel. Eu non sei, a ver. Joder. A ver que pasa. Que mal, Pau. Bueno, é que a pillei así un pouco tamén estaba. Gracias, ¿de qué? De pau. Esa palabra, non sabe de No, nada. eu selectividade. Selectividade tamén. Temos 6 tipos de razóns que empezaron bien. Da igual. Temos 3 en cada pueblo. É como? Porque É como lle dou, se tens 3 en cada pueblo. É como lle das cambios en son esas Porque se empieza tarde. Hai que empezar antes. Non. Tempo. Sí, no, eso tamén o quería eu. Oiches, eu que me refiero. Eso tamén o quería eu, Alberto. Que igual sobran postos de traballo de outros sitios e podes contratar outro personal. Bueno, aquí todo o mundo trabalha, Non digo eso. Igual hai secretaria ou